Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Carlos Llús, que é o fundador da compañía Migallas Teatro. Bos días, Carlos, gracias Hola, por vir. bos días. Que tal? Bueno, contame un pouquiño como naceu Migallas Teatro, como Pois fundaches? Migallas Teatro naceu xa hai máis de 30 anos. Foi unha iniciativa de María Campos e máis eu, Carlos, porque naquela época, hai 33 anos, pois apenas había teatro infantil en galego, nin cancións. Entón, pois, fixemos unha obriña de teatro que se chamaba O Cantante e as Mulleres, onde estaba dirixido a público infantil e tamén a público adulto, non? Como foi isto? Pois había unhas xornadas de lingua organizadas pola Escola Oficial de Idiomas e pola Universidade de Vigo, que tiña sede tamén en Pontevedra, e había programada unha función de teatro dun grupo para rematar as xornadas, pero non podían realizarla porque enfermara un membro. Entón eu collín a guitarra e dixenlle a María: mira, que che parece se para suplir esta falta, que xa estaba convocado o público e tal, eu collo a guitarra e canto unhas cancións e ti entre canción e canción faz personaxes diferentes. Entón dixo, vale, pois ímolo facer así, medio improvisado. Entón ela facía varias personaxes, eu cantaba a guitarra, coa guitarra cantaba cancións. E entre esas personaxes, por exemplo, naceu a señora de Palmírez, que é unha personaxe que xa leva anos no luar e tal. Outra personaxe era unha nena, outra personaxe era unha ama de casa. Entón o que facíamos era combinar cancións con teatro, criticando e ríndonos de nós mesmos, certas actitudes sobre o uso do galego, etcétera, e tal, non? Ou non uso do galego, mellor dito. A partir de aí, ao rematar a función, saiu unha espectadora que nos dixo: tendes que vir a actuar a miña parroquia, a ver, como vos chamades? Non tiñamos nin nome, nin nada. E digo, pois, ala, migallas. Esas cancións onde se poden conseguir? Pois non están gravadas. Entón, decidimos gravar cancións, gravamos o disco Canta Connosco, e a partir de aí empezamos a inventar xa máis espectáculos teatrais dese tipo, é dicir, baseados na vida real e sempre con humor e con cancións. O sea, que Migallas foi porque cadrou nese momento. Sí, porque cadrou, porque víamos esa necesidade de facer un teatro comprensible, crítico tamén, é dicir, transmitir algunha mensaxe e ao mesmo tempo pasalo ben. E daquela, iso como dicía antes, apenas había teatro en galego infantil, e empezamos a ir por moitas asociacións, colexios, despois xa nos chamaron de concellos e tal, e dende aquela, pois, ata agora. Escribides as vosas propias obras vos ou tamén facedes obras de outras? Sí, non, normalmente creamos nos as obras ás veces, pois claro, inspirámonos en varias, en algún conto, en algunha historia que nos contaron e tal, pero si son creacións propias. Pode ser que a última fora esta de A Primavera da Aldea? Foi a última? Imos ver, esta da Primavera da Aldea, que aparte de facernos as obras de teatro, é dicir, a compañía Migallas, pois tamén impartimos talleres de expresión dramática, plástica e musical. Entón, ao final de curso, normalmente, pois facemos unha representación onde se recollen pois todos estes exercicios que fixemos ao longo do curso. E imos creando tamén obras. En concreto, esta da Primavera da Aldea é unha obra que creamos inspirándonos en feitos reais, como o caso do colexio de Vilariño de Conso, que iban pechalo por falta de alumnado. Entón os veciños e veciñas organizáronse e ofreceron casas arrendadas a un prezo baixo e máis leiras e tal para que viñesen familias con nenos e nenas, e conseguiron manter o colexio. Entón, a partir desa idea, dixemos, podemos tratar esta cuestión, estas dúas cuestións tan importantes hoxe en día, dende hai moitos anos, pero hoxe en día máis, como é o despoboamento do rural e máis a chegada de persoas migrantes. E fixemos esta obra onde tratamos estas cuestións, pero sempre dun xeito humorístico. Montámola con un grupo de nenos e nenas que tiñamos daquela e fixémola varias veces. Hoxe en día o que estamos facendo é representar esta obra co grupo de teatro do CEIP As Covas de Meaño, que está integrado por 22 nenos e nenas, pais, nais, avós, aboas, do colexio As Covas de Meaño. Por certo, imos representar en Cambados,
xa fixemos na Illa de Arousa, en Meaño, en Ribadumia e tal. Estamos facendo unha xira polo Salnés. Sí. E que tal esta experiencia cos nenos, cos pais, cos avós? Pois moi ben, a verdade é que é unha experiencia nova para nós tamén, porque normalmente traballamos con nenos e nenas, pero non están os pais e as nais. Entón, pois, é diferente, porque tens que adaptarte un pouco tamén, porque sabedes que os nenos e as nenas compórtanse de xeito diferente se están os pais ou se non están os pais. Entón, neste caso, xa deixamos claro desde o principio que aquí os que coordinamos somos migallas, non? Entón, os pais e nais son tamén nenos e nenas, digamos, non? E teñen que, bueno, comportarse pois como achegan ideas e tal, tamén axudan un pouco a controlar, sobre todo nos momentos previos á función que se poñen moi nerviosos e tal, pero ben, é unha experiencia moi bonita, interesante. Quen actúa mellor e quen se porta mellor, os pais ou os nenos? Pois hai de todo, en todos os sitios, ás veces leva sorpresas, pero ben, hai de todo. Despois, o importante é ese clima que se crea de xogo, porque isto surdiu a partir dun obradoiro que empezamos en outubro no colexio, que se chama Xoguemos o Teatro, non? É onde se trata de xogar o teatro, non de facer unha obra, nin de ser grandes actores e actrices, non? O importante é pasalo ben. E despois foi surdindo esta obra e fixémola. E entón, pois, xogamos o teatro, e despois a hora de representar, pois hai quen ten máis vergonza, quen ten menos, pero iso é así. Como tamén pode haber alguén que non queira actuar, entón non actúa, porque en Migallas sempre traballamos moito coa improvisación, é dicir, seguimos un guión básico, pero non hai que chapar un papel, nin nada, non hai que saber de memoria un papel e tal, senón que, máis ou menos, sabemos o que vai pasar nesa escena e improvisamos, non? Improvisamos nós e improvisan tamén os rapaces, os pais e nais. Entón, digamos que é un xogo. Normalmente, pois, pasámoslo ben, que é o importante, tamén que o pase ben ao público e, de paso, pois, que reflexione un pouco sobre estas cuestións. Pero improvisar é casi máis difícil que chapar, non? Non, iso é cuestión de xogar. Pero tamén se practica, quero dicir. Sí, claro, sempre, claro, no obradoiro xogemos o teatro que facemos, iso, xogos de teatro, situacións concretas que poden pasar, e despois xa, a hora de montar unha obra, pois dicimos, mira, pois en esta obra ten que pasar que chega unha familia de fora e hai un personaxe que sí que está de acordo con que veñan e outro personaxe que non. Entón vai nos acusar de todo, vai nos acusar de lacazás, de ladróns, de non sei que, outro personaxe que non. E despois desenvolvese aí un argumento que non podo desvelar, claro, non facemos spoiler. Entón, cada personaxe vai desenvolvendo o seu papel. Despois o que facemos moito tamén é intercambiar personaxes, é dicir, non na mesma función, senón, por exemplo, a próxima función das 22 persoas sempre hai alguén que non pode vir. Entón dicimos, mira, non pode vir fulanito, fulanita, tal. Pois a ver, como facemos eses papéis que fan eles, tal. Entón repartímolos e improvisan tamén sobre eses papéis, dicir, non hai problema. Carai, parece moi complicadísimo. Non, é fácil, é divertido. E que cree que aporta o teatro en xeral para os nenos? Pois mira, o teatro é algo importantísimo que aporta para todo o mundo, para os nenos, adultos e tal. É algo que en Migallas Teatro vemos que nestes últimos anos que está moi desatendido, é dicir, nos levamos máis de 30 anos indo por colexios, institutos e tal. Entón, últimamente chegamos a moitos colexios onde vemos que teñen un escenario, un salón de actos máis ou menos preparado para facer teatro. Dicimos, mira que ben, aquí fan teatro tal, pero dámonos conta de que está abandonado. É dicir, non se fai teatro xa. Houbo profesores e profesoras que fixeron teatro, os nenos e nenas e tal, pero hoxe en día en moi poucos sitios se fai o teatro. É dicir, pensamos que hai que volver a iso, porque, claro, dis que nos aporta, pois, aportanos de todo. Primeiro, perder a vergonza para falar en público. Segundo, que non é unha actividade competitiva, é dicir, ti cando faz teatro non é como nun deporte que, sí, que adestras e tal, pero despois tes partidos, e hai ganadores, hai perdedores, en teatro todos ganamos. E despois que te pos no papel de outra persoa.
por exemplo, o que falábamos antes, pois verá quen se terá que poñer nesa escena no papel dos inmigrantes que chegan e que son vistos como lacazáns ou incluso como ladróns e tal, entón din, ui, a min eso non me gusta, que me chamen, eu non son así e tal, non? Entón poste no lugar da outra persoa, e ao revés, poste tamén no lugar das persoas que critican a esta e di, pois mira, por que critican? É dicir, que é algo que o teatro é algo básico para desenvolver moitas capacidades en todas as persoas, pequenos, maiores, e tamén para desenvolver a solidariedade, o traballo en equipo, a empatía coas outras persoas, é dicir, que é algo fundamental que debía recuperarse, porque eu lembro que antes era moi común que houvese mostras de teatro organizadas polas administracións, sexan por concellos, pola Xunta, etc. Inda hai algunha, pero esas que se manteñen é grazas á iniciativa, sobre todo, dos grupos de teatro de base, aficionados e tal. Entón, o teatro, igual que hai escolas deportivas, hai moitísimas, debía haber escolas de expresión dramática, igual que escolas de pintura, refírome a escolas municipais. En todos os concellos debería de haber, polo menos, posibilidade para que os nenos e nenas fixesen teatro, e os adultos tamén. En estes 30 e pico anos que levades, cal sería o mellor recordo que tes? Ui, hai moitos recordos, pois mira, por dicir unha obra de teatro que temos un avó especial, onde tratamos a relación entre os avós e os netos, non? Neste caso é un avó e unha neta, non? Entón, ese papel de transmisores e tal, da sabedoría popular, pero tamén, ao mesmo tempo, ese papel da persoa que pon uns límites aos nenos e nenas, que non lles dá todo o que piden e tal. Pois, despois tratamos a cuestión da enfermidade, neste caso é do Alzheimer, non? Como o avó se vai deteriorando pouco a pouco, a reacción da nena e tal, e sempre tratamos dende un punto de vista optimista, non? É dicir, os comezos da enfermidade e tal, e pois ao rematar a función, achegousenos un home, xa de certa idade, deunos unha aperta e non dicía nada. Entón, estaba fundido nunha aperta. Entón, o único que dixo foi, fixéstesme rir e fixéstesme chorar. É así. Entón, claro, unha cousa que máis se pode pedir, non? É dicir, emocionar, que o pasen ben, que se emocionen e tal. Entón, ese tipo de cousas son as que se recordan, así, como moi agradables. E para ti, como empezou a paixón polo teatro? Pois foi así, tamén, improvisado. Eu, a verdade é que sí, collía a guitarra e cantaba algunhas cancións, pero non tiña pensado facer teatro e tal, pero como a María sí que lle gustaba moito facer personaxes así na vida real, pois imitaba tanto a unha andaluza como a unha argentina, como a unha nena, a unha vella e tal. Fixemos este espectáculo, O cantante das mulleres, que, por certo, seguimoslo representando con variantes e tal. E a partir de aí animeime tamén. E despois a facer personaxes, a levar grupos de teatro, a cantar e contar contos, é dicir, agora xa, pois, ao final vas entrando e claro, vas vendo tamén outros grupos e tal, vas aprendendo de aquí e de alá, e entrache a paixón e xa non podes deixar. Porque facedes link na vosa web como 70 actuacións ao ano, máis ou menos, pode ser? Sí, ou máis, porque, por exemplo, agora nesta tempada temos todos os días. Agora mesmo, a acabar, teño que ir cargar o furgón, porque esta tarde temos función, claro. Menos mal que é en Pontevedra, é cerquiña e tal. Pero sí, é dicir, o que é o mes de abril, maio, xuño, prácticamente todos os días lectivos, porque actuamos moito en colexios. En colexios, sobre todo, non? Claro, que a nos gusta nos levar o teatro aos sitios onde é máis difícil que haxa teatro, é dicir, porque hai moitos nenos e nenas que teñen a sorte de ter uns pais ou uns titores que os levan, hai un teatro nun auditorio e lévanos a ver o teatro, pero hai outros moitos que por diferentes circunstancias, porque viven lonxe e tal, non poden. Entón, nos, cando empezamos con Miguel, dixemos, hai que levar o teatro a todos os sitios, é dicir, imos a auditorios, claro que sí, a teatros, pero tamén a asociacións culturais, a escolas, é dicir, a todos os sitios. Somos unha compañía destas que chegan ao sitio e montan as teas, montan a escenografía, montan todo, o son e tal, nos mesmos, non?
actuamos e despois recollemos. É dicir, non temos, ás veces si levamos un técnico e tal, ou un par de técnicos e tal, pero tamén montan con nós, é dicir, non somos destas compañías que primeiro vai o equipo técnico e ao cabo de 4 ou 5 horas chegan os actores, cámbianse, maquíllanse, cámbianse, actúan e marchan, non? Facedes de somos todo. máis, sí, hai que facer de todo. Hai que facer de todo. Os que estades en Migallas sodes profesionais do teatro, pero non sei se alguén que queira estar en Migallas tamén facendo obras con vos tamén pode? Pois, depende do espectáculo. Ás veces, se facemos espectáculos onde precisamos máis actores e actrices, por exemplo, tamén fixemos varios anos visitas teatralizadas por Pontevedra, pola noite, moi bonito, porque, claro, pasar por Pontevedra de noite, vendo as prazas, as rúas, os edificios, entón aí sí que necesitábamos máis personaxes, entón, pois, contratamos a actores, actrices, ou músicos tamén, claro. Gusto ou calquera cousa, Sí. para algo daremos, non? E como se poden achegar, bueno, quen vos queira ver, onde vos pode ver, aparte de nos colexios? Pois pode consultar na nosa senda, na página web, no apartado da senda, aí pode ver, entón xa en cada actuación xa poñemos unha actuación para público, se aberta a todo o mundo, ou se para o alumnado ou profesorado de determinado centro, etc. Pero aí na senda poden estar informados. Estades traballando agora en que obras? Traballades en varias á vez? Sí, que agora mesmo temos sobre 30 espectáculos que damos. Sí, é dicir, sí, porque, claro, aquí incluo os de teatro, de narración oral, os de música, é dicir, poñamos, sí, se mirades na página web, sobre 30 espectáculos. O que facemos, home, algúns que os facemos máis que outros, pero, por exemplo, a volta nos primeiros días de maio, imos ter cada día un espectáculo diferente. Temos funcións de Pegadas de Castelao, que, por certo, imos facer Pegadas de Castelao, que é un espectáculo onde tratamos a vida e a obra de Castelao, pero enfocada así para público familiar. Imos a facer en Rianxo, é dicir, vai ser todo histórico, non? Para os nenos e nenas de Rianxo e as familias. Despois, cada día temos un espectáculo diferente, é dicir, Brincadeiras da Lingua, onde falamos, bueno, máis que falar, amosamos a riqueza dos ditos infantís tradicionais que serven para xogar, porque nós tamén defendemos a ultranza os xogos populares tradicionais fronte ao abuso das pantallas, que xa sabemos, xa se está demostrando científicamente que o abuso das pantallas é un desastre para todo o mundo e máis para os nenos e nenas. Entón, fomentamos os xogos tradicionais, os ditos, e hai un espectáculo que se chama Brincadeiras da Lingua, onde facemos así unha mostra destes ditos como, por exemplo, de botar a sortes, periquito, moño metido no saco, sabe para fora, cara de macaco. Ou estes diálogos de tou por rotou, vou para Roma, tou por rotou, por unha corredoira, tou por rotou, que vas buscar, etc. Non? Porque tamén fixemos 25 vídeos moi curtos sobre as brincadeiras da lingua. Para velos, compoñer Brincadeiras da Lingua a Migallas Teatro, pois xa os podedes ver. É dicir, que tocamos así moitos temas, pero sobre todo baseándonos na tradición, no teatro que hai na vida cotiá, porque o noso objetivo é, en cada obra de teatro, en cada espectáculo, transmitir algo e facelo dunha forma amena, con ritmo e de forma natural. É dicir, unha cousa que emocione tamén, pero de forma natural e con ritmo. Bueno, pois seguiremos pendientes entón desa toda a xenda que tedes de espectáculos e moitas gracias por vir hoxe ata aquí. Pois moitas grazas a vos. Gracias a vostedes tamén por estar aí e vemos na próxima entrevista.